Yum y ya ta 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 tan ta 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 tan te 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 tan te te tan yam tan tan tan. Ahí todos. Ya ta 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 tan ta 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 ta. Ya que ta. Ahora ahí. Vale. Perfecto. Ta ta tan ta tin ta ta. Perfecto. Solo que aí xa entran algún máis contigo.
música e bon cine. O mellor empezamos incluso un pouco antes de tempo, pero que a música foi a que nos impuxo o ritmo e o tempo, e coa música empezamos. E tiñamos que empezar precisamente cando acabara este Americanos, que era o leitmotiv daquela entrañable película de Mr. Berlanga, Bienvenido Mr. Marshall. Por eso, no cartel da Semana de Cine este ano, como homenaxe a este centenario xa, a este centenario home do cine, puñemos benvido a Lugo Mr. Berlanga. Porque non recordo agora quen foi o que dixo que Billy Wilder era Deus. Se Billy Wilder era Deus, Berlanga como mínimo é o seu profeta. En canto a música se refiere e en canto a nós se refiere. Porque hai que ter en conta que no ano 1953 facer aquela película de Bienvenido Mr. Marshall, aparentemente un tema festivo, pero que tiña tal trasfondo que parece imposible que dera pasado a censura da época. Pero Berlanga é un dos puntos esenciales da Semana de Cine deste ano, e a él quixemos dedicarlle ese recordo especial, e tamén, precisamente, que sonara esta música festiva e a vez tan trascendente. Preséntovos a banda Sons e Soños. Necesariamente, por espacio e por todos os condicionamentos, é unha síntesis da banda Sons e Soños que, cando queren ocupar un escenario, pasan dos 100 componentes. É unha iniciativa de Armando Morales, profesor da banda municipal de Lugo, que conseguiu contaxiar co seu enxeño e coa súa idea os concellos de Rábade, Begonte, Outeiro de Rei e agora tamén a Friol, e resulta que a banda Sons e Soños é unha conxunción municipal en canto a atención se refire única en Galicia. Exemplo para Galicia. Falaba do cartel da Semana de Cine de Lugo. A Semana de Cine de Lugo ten este ano un cartel da lucense Sabela Arias. Sabela Arias, que nos fixo unha alegoría onde aparecen desde os recuadros que representan os espacios das propias negativos ou positivos das películas, con temas da muralla, con temas lucenses e con temas relativos a Bienvenido Mr. Marshall. Hoxe falei con ela pola tarde, pero cantos elementos hai? Dice, pois non o sei, pero teño que contarlos. Pero que queres que che diga? Todos os que hai? Ou, por exemplo, como están todos os personaxes, teño que detallarchos todos? Ou como están os coches da comitiva? Menciono tamén todos. Quedou de decirmo, pero non me dixo. Pero igual, o que pretendemos é que os cinéfilos presentes ou ausentes nos digades, nos mandedes unha comunicación dicindo o número dos elementos que vedes de Bienvenido Mr. Marshall en este cartel. E, en relación con eso que prometemos, é que non me falta deciros todos, pero que pase dun número relativamente importante e poidamos agasallar con un lote de libros relacionados con Lugo e coa música. E agora capítulo de gracias, ainda que logo teremos máis oportunidades de escoitar, de presenciar música. Capítulo de gracias en primeiro lugar ao público de Lugo, a vós, os que estades aquí e aos que están nas outras proxeccións, porque sabemos que meternos a unha semana de cine o ano pasado, e este foi un salto vacío, pero un salto vacío sabendo que non íbamos a caer no chan e que íbamos a caer no molido que proporciona ese tecido do cine e da cultura especialmente. Así que gracias ao público, que gracias a vos se pode facer unha semana de cine superando o COVID e agardando millores tempos, pero sabendo que estes siguen sendo tempos de cine. Gracias ás institucións que están representadas aquí, Deputación Provincial, Concello de Lugo, Xunta de Galicia, Universidade, que están sempre axudando a que esta celebración anual sexa posible, independentemente dos colores que identifiquen a cada quen. Sempre nas institucións atopamos apoio porque falamos do multicolor espírito do cine. Gracias aos medios informativos que nos están tocando
nos están tratando a corpo de rei. Decía Oxe Luis Latorre nunha columna que esta era, a Semana de Cine era excusa perfecta para volver ao cine. Pois a ver se é verdad, non é que necesitamos excusas, pero está moi ben ter un soporte para ver. E, en fin, ainda nos queda un par de pezas para escoitar. E entón non quero decir moito máis que o que vamos a escoitar agora é unha banda sonora, desas bandas sonoras como as anteriores, que superaron o espírito da película, que colleron vida propia e que cando as escoitamos nos reflicten un espacio importantísimo da nosa vida vivida no cine. E que Memorias de África, por exemplo, é desas películas que reconfortan o espírito, en este caso acudindo ao que foi a meca da humanidade, un espacio aínda salvaxe, aínda libre, independente de moitas cuestións que os humanos provocamos, pero Memorias de África é todo aquilo que representa a liberdade, a infinitude de espacios, o amor, a conxunción de todo o que nos pode facer grandes verdadeiramente por dentro. Escoitade como sona aquí, en este lugar perfecto para a música e para a sensibilidade. Escoitade como sona Memorias de África.
Memorias de África. Vimos África. Hai que decir en relación con esta banda Sons e Soños que bueno, non tuveron moito tempo para ensayar, que o director pediu voluntarios para unha actuación como esta diante do público cinéfilo lucense e pela aquí o resultado verdadeiramente magnífico. Por certo, estamos grabando íntegramente esta actuación de maneira que nun par de días poidamos telo subida á páxina de Fumiñá, as páxinas webs conectadas con ela de maneira que quede constancia urbi et orbe de que isto se celebrou así. Esta semana de cine ten diversas cuestións complementarias. Unha delas foi a presentación do libro Cine Poemas, unha edición do libro Cine Poemas de Claudio Rodríguez Ferro. Digo porque ao salir poderedes dispoñer de exemplares dese libro que lle apetezca levalo gratuitamente, aí está. Como mañá espero que teñamos o de Luis Iglesia, mañá homenaxe a Luis Iglesia, que lle apetezca estar ás 5 da tarde no Paseo do Cine, vanse descubrir dúas novas placas dese futuro Paseo do Cine, correspondente a Luis Iglesia, o actor de Río Torto, e a Fran Braña, aquel home que morreu máis veces no cine español, que acabaron conquistando para a Fonsagrada e Macera, mesmo ali ao lado, e que de novo mañá vamos a homenaxearlo. Desexarvos que teñades unha feliz semana con moito cine, porque temos dito na presentación mesmo que íbamos a mergullar a Lugo nun tsunami de cine. Afortunadamente non dixemos que estouparía como se fora un volcán, porque é mellor aternos as cuestións coñecidas. A choiva é nos beneficiosa e a choiva desta semana de 2021 seguro que redundará nun beneficio para todos. Honraremos o camiño primitivo, a Emilia Pardo Bazán, o cine de Guitiriz, o ciclo COVID, xa dixen a Luis Iglesia, e lembramos a unha das nosas, María José Vázquez Vicaíno, esposa do noso compañeiro Carlos Rodríguez, que nos deixou fai uns meses. Simplemente, no nome do Grupo Fomiña, darvos as grazas. Grupo Fomiña que somos alrededor de 200 socios e que digamos que a súa estructura visible de cara á semana de cine somos especialmente 4. Curiel, especialista en cine, Ochoa, especialista en fotografía, Guisasola, o que corre con todos os problemas económicos, e eu que son un pouco o que dá a cara. Somos, despois de tantos anos, van 42, 43 edicións, pois algo así como un grupo de amigos ben avenidos que, como os matrimonios que levan moitos anos xuntos, xa nos entendemos máis con xestos que con palabras, máis con silencios mesmo que con palabras, pero que estamos namorados do cine e practicamos ese amor cinematográfico, cinéfilo, sempre que podemos. E unha das veces, naturalmente, é a Semana de Cine. Semana de Cine que preparamos para vos. Sin vos non tería sentido. De novo, grazas. Pero que seña a música a que remate. Que seña a música a que remate. Eu non sei que pasa nestes tempos que os rapaces teñen unha admiración, non, unha preocupación especial polos temas da Segunda Guerra Mundial. Os da miña edad, que xa vivimos un final da guerra, ou máis ben unha longa posguerra, pois é lóxico que estemos preocupados, vencellados por coñecer detalladamente o que pasou na nosa guerra. Porque a Segunda Guerra Mundial foi unha catástrofe tan grande que está moi ben que os rapaces novos se fixen no tema, aínda que só sexa para saber hasta onde pode chegar a humanidade en caso de auténticos desmadres. Polo tanto, esta lista de Schindler, para rematar, pois verdadeiramente destaca que no medio dun conflicto infame pode haber xente que sabe mirar máis aló e que pon o corazón por diante
ou intelixencia por diante de calquer outro sentimento. Banda, sons e soños de Rábade, Begonte, Outeiro de Rei e Friol. Dirixe Armando Morales. Lista de Schindler. Con ela ábrese oficialmente esta Semana de Cine. Gracias a eles, gracias a todos vos. Boa noite.